Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de luns día 30 do mes de marzo, en plena Semana Santa, e tamén a piques de rematar este mes de marzo. Pois imos a falar da escola infantil que ten o plazo aínda aberto para renovar praza ou para nova plaza. Tamén lle recordamos que poden seguir vendo esa exposición de fotos históricas do Colexio Cruce. Tamén xa está todo preparado para a festa da pandeireta das Encrobas, e tamén volve a haber unha recollida de plástico agrícola da que falaremos, e o Concello insiste en tentar que os veciños colaboren para saber cal é a cobertura da telefonía móvil en todo o Concello, para saber se hai lagúas, se hai zonas onde non se poda utilizar ben o teléfono móvil, por exemplo, ou internet, e así poder solucionalo. De eso falaremos, como tamén da carreira os 11 das vías, que xa se está preparando tamén este ano como novedade. Haberá premios en metálico para os primeiros que cheguen na proba de 11 kilómetros. Lembraremos tamén que se sigue facendo e mantendo as estradas despois do mal tempo, algunhas delas por parte do Concello, outras tamén polas demais, en este caso, administracións. A Diputación coruñesa licita por 805.000 euros o último tramo da vía verde que comunica Cerceda con Santiago. De eso falaremos, como da Consellería de Medio Rural, que suspendeu a semana pasada temporalmente os permisos de queimas agrícolas e forestais. Como luns que houbo competicións esta fin de semana dos nosos equipos, saberemos cales foron os seus resultados e falaremos do tempo, donde para mañán a situación será moi semellante a de hoxe, con unha lixeira subida de temperaturas. Comezamos a crónica da xornada. Ata o día 15 deste mes de abril sigue aberto o plazo para a solicitud de nova praza na escola infantil Os Pillabáns ou para renovar a plaza a aquelas persoas que xa teñan plaza. En calquera caso, xa para o vindeiro curso escolar 2026-2027, e a documentación que precisen poden atopala no rexistro na planta baixa do Concello, poden atopala na sede electrónica na web municipal www.cerceda.org, ou poden achegarse á terceira planta do Concello, ás oficinas de servicios sociais. Aí, no rexistro, na terceira planta ou na sede electrónica, deberán presentar a documentación que se precise. Si queren ter máis información, tamén poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais, o 981 68 60 68 polas mañáns. Unha escola infantil Os Pillabáns de Cerceda que durante os últimos meses sufriu unha ampliación importante, o que vai a supoñer, evidentemente, tentar de evitar listaxes de espera ou de agarda, e que se poda cubrir toda a necesidade de Cerceda en canto á gardería municipal. Pero lembren que ata o día 15 do vindeiro mes de abril está aberto o plazo. Todos aqueles interesados en ver unha exposición histórica de fotos do Colexio Cruce conmemorando o seu 50 aniversario, se pode ver na sala de exposicións Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da Feira Cercedense. Esta exposición de fotos antiguas do Colexio do Cruce, como decíamos, conmemoran o seu 50 aniversario, que xa se expuxo durante esa xornada do 14 de marzo, xornada que se fixo no Colexio o Cruce para conmemorar o 50 aniversario, donde hubo un xantar de alumnos, exalumnos, mestres, exmestres, é dicir, toda a xente que pasou por ese centro e que conseguiron invitación ou conseguiron entrada para ese xantar. Alrededor de 600 persoas xuntáronse e quedaron moitas fora. Pois agora todos aqueles que queiran ver esta exposición, pois poden vela durante esta semana, por exemplo, polas mañáns, dende este luns día 30 ata o luns día 6, poden velas polas mañáns de 9 da mañán a 3 da tarde, insistimos, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda.
Máis temas, todo preparado para a festa da Pandeireta das Encrobas, que será o sábado, día 11 do vindeiro mes de abril. É a 17ª festa da Pandeireta de Encrobas. As organizadoras, as pandereteiras de Encrobas, organizan este evento que terá lugar en Pontoxo e que comenzará a partir da 1 da tarde de ese sábado 11 de abril, xa con sesión vermú e con música con sorpresa. Logo darán paso a un xantar popular que será 1:30 a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre e café. Dende a organización nos din que todo é a fartar. O precio é de 35 euros por persoa para as socias e de 40 euros por persoa para aqueles que non sexan socios. Para retirar os tickets poden facelo chamando o teléfono 696 877 562 ou con calquera das membros da Xunta Directiva das Pandereteiras de As Encrobas. Este ano teñen como grupos invitados ao Son daqui, Algareo, Ardevento, Embruxo, a Requinta de Maía, as Cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte, Trouleiros de Lesta e os grupos locais, as Pandereteiras de Xesteda, Folque Ruada da Silva, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Meirama e as anfitrionas, as Pandereteiras de Encrobas. Unha organización do que haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos na que colabora a Diputación da Coruña e o Concello de Cerceda. En canto á recollida de plásticos agrícolas, o Concello de Cerceda presta este servicio de xeito periódico para tentar que aquelas instalacións, tanto agrícolas como gandeiras, podan desfacerse do plástico agrícola de xeito ordenado e legal. Pois ben, o próximo martes 28 do vindeiro mes de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que soliciten este servicio. O procedimento para solicitar a recollida, hai que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 046 776, ou poden solicitar o servicio directamente, persoalmente, na terceira planta do Concello, nas oficinas de Medio Ambiente. Aí deben indicar a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e debe estar tamén limpo, sin residuos e atado en fardos. En calquera caso, será o 28, lembren, 28 de abril, martes, nova recollida de plástico agrícola. Xa poden, se queren, solicitalo. Por outra parte, o Concello de Cerceda está pedindo a colaboración dos veciños para intentar solucionar e detectar as zonas do Concello que carecen de cobertura da sinal 4G ou 5G de telefonía móvil e de datos. Deste xeito, o Concello intenta que as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello, que aquelas que non dispoñan da cobertura total, pois que o comuniquen para solucionalo. O prazo para recoller estas incidencias vai a rematar o día 12 de abril. 12 de abril sería o último día para informalo. Polo que todos os veciños, toda a veciñanza interesada en contribuir, poderá facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01 e aí indicar que é para o control de cobertura da telefonía móvil. Como decíamos, o obxectivo é garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñan dun acceso digno e de calidade ás telecomunicacións. Pois agora imos a falarlles de a proba os 11 das vías, que son probas de carácter deportivo que ten o Concello de Cerceda, pero tamén solidario, e que congregan a moitísimas persoas. Unha delas é os 11 das vías, outra é, lembren, a Poseidón Reis, que tamén se celebra en breve xa nos próximos meses en Cerceda. Hoxe falamosles de os 11 das vías, que vai a ser o sábado, día 9 de maio, sábado 9 de maio, e que será nas inmediacións do albergue na antigua estación de tren de Queixas Cerceda. Está organizado por parte do Concello de Cerceda coa colaboración da Federación Galega de Atletismo, do Clube Atlético A Silva e do albergue da estación.
Para as inscripcións hai que facelas en carreirasgalegas.com, en esa web, e a carreira de 11 km, que consta de tramos de terra e de asfalto, vai a percorrer parcialmente a Vía Verde Compostela-Tambre-Lengüelle, e os primeiros clasificados este ano como novedade terán premios en metálico. Hai unha andaina que non é competitiva de 5 km, baixo o lema Un paseo pola vida, así como diversas probas adaptadas para as categorías de menoridade. As inscripcións poden efectuarse, como decíamos, na pasarela de pago da web carreirasgalegas.com e teñen de prazo para facelo ata o día 3 de maio. A participación, a notarse, incluye o avitallamento, un agasallo conmemorativo e servicio de duchas e xogos tradicionais durante toda a tarde para entreter os máis pequenos, ademais de medallas para nenos e nenas ata a categoría sub-12. Os participantes da andaina poden apuntarse ata o día 9 de maio. Para a proba grande, o precio de 6 euros desa inscripción, que irá dirixido, en este caso, a asociación, como xa vimos insistindo nos últimos informativos, vai dirixido á Asociación de Loita contra o Cancro Infantil, mentras que a recadación da andaina, 1 euro por persoa, será doada íntegramente a esa entidade, a SANOG, que é unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro e a principal causa de morte por esa enfermedade nesa corta idade. No marco do seu labor altruísta, a asociación ofrece atención psicolóxica, apoio educativo, asesoramento en recursos e pisos de acollida, entre outros. Na presentación, que tivo lugar xa o mes pasado, se entregaron 687 euros que se recadaron na edición do ano pasado para a Asociación Española contra o Cancro da Coruña. máis temas. Agora falámoslles de estradas, de mantemento e de arranxos, porque o Concello de Cerceda está programando diferentes percorridos por parte dos técnicos para estes días comprobar o estado das estradas e as necesidades máis urxentes coa chegada deste bo tempo, é dicir, época xa sin moita chuvia, que se vai actuar de xeito rápido, tapando baches como algúns que afectan incluso a Avenida da Coruña, vía principal de Cerceda, e tamén mellorar o firme, por exemplo, da rampa que rodea o Centro Médico de Cerceda no interior. E seguindo tamén con mantemento estes días, pois, por exemplo, se levará a cabo a limpeza das zoas afectadas polo levantamento de grava ou de pedras tras o paso do Rally da Coruña por o noso Concello. Por outra parte, tamén a Xunta de Galicia deu luz verde á licitación do arranxo e mellora do firme da carretera AC400, a que vai dende a rotonda do transformador no Acevedo ata o límite con Ordes, unha estrada que xa está deteriorado polo intenso tráfico motivado principalmente polo polígono industrial e así mellorar a circulación e incrementar a seguridade viaria, incluso tamén a sinalización vertical e horizontal. Mais obras, a Diputación da Coruña licitou por 800.000 euros o último tramo da Vía Verde que comunica Cerceda con Oroso e en este caso xa será ata Santiago de Compostela. A Diputación coruñesa acaba de sacar a licitación as obras do último tramo pendente desta Vía Verde Compostela-Tambre-Lengüelle e que vai dende Oroso ata o Concello de Santiago a través da antigua Vía do Tren. Agora xa queda Cerceda conectado coa capital de Galicia por unha senda, por unha vía verde que en este caso xa se pode disfrutar dela en gran parte, menos o último tramo, insistimos. Un proxecto que conta cun presuposto de un pouco máis de 800.000 euros e cun plazo de execución de 6 meses. Este último tramo é de 4,8 km. Isto fai que en total a Vía Verde xa sexa a Vía Verde máis longa de Galicia e do noroeste da Península Ibérica, unha Vía Verde de 36 kilómetros que está xa a disposición de todo aquel que queira facela camiñando, en bici, a cabalo, como lle sexa mellor. En calquera caso se pode disfrutar xa. E tamén recordamos a todos aqueles que estén pendentes de queimas agrícolas ou forestais que dende a semana pasada a Consellería de Medio Rural suspendeu temporalmente as queimas tanto agrícolas como forestais de particulares, todo elo como medida preventiva.
a Consellería de Medio Rural adoptou esta decisión temporalmente para, insistimos, pois, manter e controlar o risco de incendios. Unha medida preventiva que entrou en vigor o pasado mércores e se vai a manter vixente ata novo aviso. Esta suspensión implica que non se tramitarán novas autorizacións e os que xa tiñan tramitada pois non poderán facer tanto as queimas agrícolas como forestais. En canto aos deportes, estamos a luns, imos a ver como lles foi os nosos equipos nesta fin de semana, comenzando pola primeira categoría Galicia, onde había un derbi da comarca entre o Queixas e o Tordolla, que remataba con reparto de puntos, empate a 2 tantos, Queixas 2, Tordolla 2, no descanso o Tordolla vencía por 0-2 e o Queixas tivo que remar, pelexar e conseguir un empate a 2 que pudo incluso ser remontada total se se materializaron algunhas das ocasións na última parte do partido. Os tantos do Queixas conseguidos por Gonzalo e de Pablo. Un punto máis para o equipo de Pablo, que se mantén cómodamente na mitade da clasificación, moi lonxe do descenso e tamén pois lonxe dos postos de ascenso, en calquera caso intentando superar postos na clasificación, seguir sumando puntos nunha temporada moi boa dun Queixas que voltaba a primeira categoría Galicia e que ademais está disputando nun grupo Santiago Costa da Morte novedoso, con moitos partidos e moitos equipos que é a primeira vez que xogan contra eles. En a terceira categoría Galicia, os tres representantes tiveron 3 victorias. O Atlético Cercedense, loitando polo ascenso, venceu o Carral B. Carral B 0, Atlético Cercedense 2. Xa no descanso vencían por 0-1 e na segunda parte sentenciaban o partido con tantos de Bruno e de Chousa. Pola súa parte, o Rodís, con outra victoria, 2 consecutivas, vencía o Bizoño B. Rodís 2, Bizoño B 0. No descanso xa vencían por 2-0 con tantos de Jacobo e de Rían, e van así subindo postos dende abaixo na clasificación. Outra vitoria tamén para o San Martiño por 2-1 o Sobrado. San Martiño 2, Sobrado 1, xa no descanso vencían por 1-0, tantos de Iago, os 2 que poñen o San Martiño tamén cómodamente na mitade da clasificación. No fútbol xuvenil, no fútbol de base do Atlético Cercedense, ampla victoria con goleada para o equipo xuvenil. Marte 1, Atlético Cercedense 7. Xa no descanso vencían por 0-4 e os goleadores foron Arón en 2 ocasións, Samuel 2 tamén, logo Iago, Raúl e Antón. Os cadetes tamén vencían, lembren, o equipo cadete aplastou o Olímpico B. Olímpico B 1, Atlético Cercedense cadete 11. Xa é campeón de Liga fai 2 xornadas e a falta de unha que queda aínda, pois sigue goleando o líder, primeiro campeón de Liga o cadete do Atlético Cercedense. Os infantís, pola súa parte, que están loitando tamén polo ascenso, vencían en Betanzos. Betanzos B 1, Atlético Cercedense 5, con 2 goles de Alex, 2 de Luís e outro de Sergio. En os alevíns, o equipo A perdían Curtis 4, Atlético Cercedense Alevín A 1. O equipo Benxamín, o A, tamén perdían en San Pedro 6, Atlético Cercedense Benxamín 1. O equipo Prebenxamín perdía na Coruña, Atlético Castros 2, Atlético Cercedense Prebenxamín 1 foi o resultado. No fútbol de veteranos, novo empate para o San Martiño, xa van 4 consecutivos, Barallobre 1, San Martiño 1 e sigue líder da clasificación de xeito destacado, o San Martiño, o tanto foi acadado por Alfonso para conseguir o empate. Nesta mesma categoría o Cerceda perdía contra o Relámpago na Zapateira, Relámpago 3, Cerceda de veteranos 1, tanto a conseguido por Alain.
E na segunda B de veteranos, Nós Coruña 3, Rodís 1, derrota do Rodís, co único tanto cadado por David. En canto tempo para mañán non se agardan cambios significativos para mañán martes, donde Galicia se irá ca influencia das altas presións, pero con eses ventos do nordés, que traerán temperaturas frescas, incluso baixas, para esta época do ano. Con esta situación, mañán teremos ceus pouco anubrados ou despexados en xeral, pode haber algún banco de néboa matinal e as temperaturas, como decíamos, van a subir lixeiramente, tendo un notable diferencia entre o norte e o sur da comunidade. O vento soprará moderado, como decimos, do nordés. Co tempo rematamos o informativo, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.